O atletismo Barbanza segue pisando forte. Sofía Paz foi a mellor no galego sub-16 de pista curta e pechou o seu paseo ao nacional que se disputará o 7 e o 8 de marzo. Esta fin de semana pasada sucederonse as competicións de atletismo. O atletismo Barbanza estivo presente no Campeonato de Galicia sub-16, onde amosou a calidade da súa base. Sofía Paz segue a un elevado nivel e o confirmou cunha gran actuación. A atleta dominou os 60 metros lisos con claridade, parando o crono no 7,75, co que se proclamou campeoa galega de pista cuberta. Firmou tamén unha das mellores marcas de España na súa categoría, o que lle serviu para clasificarse e confirmar a súa presenza no Campeonato de España sub-16, que se disputará o 7 e 8 de marzo en Salamanca. Houbo tamén estreas nesta competición galega. Daniela Barcia, Livia Fernández e María Touzón fixeron as súas mellores marcas nos 60 metros lisos, mentres que Julio Cantán e Daniel Bo obtiveron rexistros persoais. A pista cuberta de Espourense acolleu tamén esta fin de semana a celebración dun control de marcas onde os deportistas do atletismo Barbanza conseguiron moi boas marcas. Eloi Vázquez venceu nos 60 metros lisos absolutos, Lucas Vázquez fíxose co mellor rexistro nos 200 metros lisos e foi cuarto nos 60. Sofía Paz foi a mellor nos 60 metros lisos absoluto. Antía Alcalde gañou na súa serie dos 60 metros lisos coa mellor marca da temporada e Lorena Saborido impúxose nas súas series de 60 e 200 metros lisos.